Moi boa tarde. Tal e como vos prometín, en canto tivera noticias do que estaba acontecendo en Escocia, vos iría actualizando. Hoxe, por fin, Nicola Sturgeon tivo unha comparecencia no Parlamento de Holyrood, en Edimburgo, unha comparecencia para anunciar os pasos que daría o goberno escocés para levar adiante ese segundo referendo de independencia. Unha comparecencia que estaba sendo moi esperada, que aínda así con moito recelo por parte de moita xente que desconfía dos anuncios de Nicola Sturgeon, pero hoxe Nicola Sturgeon anunciou varias cousas. Para empezar, anunciou que vai haber un segundo referendo de independencia, que hoxe mesmo mandaría unha carta a Boris Johnson para explicarlle esa comparecencia e para explicarlle os pasos que quere dar o goberno escocés e tamén para explicarlle que o goberno escocés e o goberno británico deben traballar xuntos para acadar un acordo e levar adiante un proceso plebiscitario como se levou a cabo en 2014. Desde logo, o goberno escocés ten mandatos, xa vos lo teño explicado moitas veces, non só un, ten ao menos 5 mandatos electorais ganados nas urnas para realizar ese segundo referendo de independencia, e se algo estaba enfadando a toda a parte do movemento independentista era esa falta de acción do goberno escocés, en concreto de Nicola Sturgeon, facendo pasos ou aparente pasos cara adiante, pero logo estancando todo. Hoxe anunciou que a lei de referendo, para realizar este referendo, se presentaría hoxe mesmo e que non só iban buscar pois ese consenso co goberno británico, senón tamén que o que iba a facer era presentar o que era a pregunta dese posible referéndum, que se mantería como a que se fixo en 2014, debería Escocia ser independente. Esa pregunta xa foi testada pola Comisión Electoral, foi aceptada, co cual non se vai mover, e por fin deu unha proposta de data que sería a do 19 de outubro de 2023. Insistiu moito e é algo que repite moito Nicola Sturgeon, que por suposto un referendo ten que ser legal e que ten que ser recoñecido internacionalmente. E non só o proceso en sí, senón tamén o resultado debe ser recoñecido non só polo Parlamento escocés, senón tamén polo goberno británico, porque de celebrarse e non recoñecerse ese resultado estaríamos nas mesmas, é dicir, que sería facer un proceso pois un pouco como dicen a catalana, non? É dicir, un proceso no que non hai reconocemento de ningún tipo, nin tampouco vai ser recoñecido internacionalmente, e é algo que obsesiona moito, lóxicamente, ao goberno escocés, e, polo tanto, tamén anunciou que iban dar pasos pois, para que eso non acontecera. O ideal sería que reconocera o goberno británico que accedera a facer ese traspaso de competencias, esa orde da sección 30 que xa se fixo en 2012, cando se firmou o Acordo de Edimburgo, estaba daquela Alex Salmond como primeiro ministro, pero se Boris Johnson nega esa opción, o que van facer é que van facer un referéndum consultivo
xa dando pasos en avance para ver esa legitimidade. Anunciou Nicola Sturgeon, e isto me parece moi interesante, que o que é a letrada maior, neste caso da autonomía escocesa, presenta ou vai testar ante o Tribunal Supremo de Reino Unido es un artigo da Acta de Escocia onde se recoñecería ou non a legitimidade do Parlamento escocés para celebrar un referendo de independencia sin o consentimento de Londres. Se o Tribunal Supremo determina que non é lexítimo esa celebración ou esa organización por parte do Parlamento escocés, Nicola Sturgeon dixo que vai aceptar evidentemente o que diga o Tribunal Supremo, pero que en 2024, que serían as seguintes eleccións, en principio as seguintes eleccións generales, o SNP faría unhas eleccións plebiscitarias sobre o único punto dun referendo de independencia. Bueno, isto é rizar un pouco o rizo, porque por varias razóns. Primeiro, porque xa hubo anuncios semellantes, porque xa se valorou en moitas ocasións que isto iba a pasar, que o sí ou non, por moita legitimidade democrática, nin Escocia nin outros lugares se encontran coa capacidade democrática de reconocer mandatos electorales para a celebración de referéndums, e entonces ese é o escollo maior, non só o recoñecemento do imperio, por decirlo de alguna forma, do goberno central, sino tamén o recoñecemento internacional. E é algo que xa se leva falando dende hai mínimo 4 anos, mínimo. Win sobre Scotland, nun análise moi interesante, hai 5 anos, nun artigo moi interesante, facía unha exposición de posibles escenarios, e un dos posibles escenarios era a aceptación por parte de Boris Johnson de decir que sí, adiante con ese referéndum, e todo se celebraría perfectamente, recoñecido, etcétera. Habería unha campaña pois moi sucia como hubo no 2014 por parte do unionismo, pero que se podería levar a cabo, pero que ese era o escenario menos probable. E o escenario máis probable, e polo que Win sobre Scotland no seu momento recibiu moitísimas críticas cando dixo, a verdade que foi moi valiente, foi que Londres diría que non a un referendo de independencia, tería que irse a un referendo consultivo onde o resultado sería testado en tribunales, e como eso, pois había moi poucas posibilidades de ser ganado, o que terían que facer era facer unhas eleccións plebiscitarias. E isto é o que estamos vendo agora mesmo. Por eso, aparte da alegría de ter unha data xa para un segundo referendo de independencia, que a propia Nicola Sturgeon di que claro, que a cuestión legal pode cambiar o calendario. Aparte desa alegría de decir, bueno, pois vamos a empezar a facer campaña xa do movimento proindependentista, hai cuestións críticas importantes, porque se se vai a unhas eleccións plebiscitarias, as condicións electorales da celebración dun referendo ou dunhas eleccións en Escocia e unhas eleccións centrais ou a Westminster, as condicións son distintas. Para empezar, os xóvenes de 16 e 17 anos non teñen dereito a voto, os cidadáns europeos que viven en Escocia non terían dereito a voto, co cual é unha complicación a maiores, e xa vin críticas pois de asociacións e de grupos que estaban facendo a colación deste detalle en concreto, de que esas eleccións plebiscitarias, esa última opción sería moi mala opción para ganar un referendo de independencia.
Están tamén as desconfianzas, e as desconfianzas de si o goberno escocés será capaz de manter esa ruta e será capaz de defender legítimamente esta opción. E por qué? Bueno, pois porque houve unha persoa, un escocés, Michael Keating, que presentou pois como un recurso para saber precisamente, para demostrar que o Parlamento escocés tiña potestade para poder celebrar e organizar un referendo per se, que a Acta de Escocia e o Claim of Right, o dereito de reclamar de Escocia, que é un dereito histórico recoñecido e que Alex Salmond di que debe ser a base de todo, pois quería demostralo, pero curiosamente o SNP non apoiou esa iniciativa popular, esa iniciativa cidadá. E moitos se preguntan por que se estaba poñendo trabas a xente que estaba tratando de demostrar que o Parlamento escocés é soberano e ten a capacidade de, baixo esa premisa histórica do Claim of Right for Scotland, de organizar e decidir, dar a voz ao pobo de Escocia para decidir o seu futuro. Entonces hai moitas dúbidas aí, sobre todo, e moitas desconfianzas que hai que coller, polo menos hai que ter en conta, porque xa vimos varios anuncios sobre a posibilidade dese segundo referendo que ao final quedaron en nada. Con isto non quero decir que non haxa intención de ir adiante con iso. Eu entendo que nesta ocasión a propia presión do movemento proindependentista escocés fixo posible que o goberno escocés se puxera as pilas, porque xa era insostible a posición de Nicola Sturgeon con tantos mandatos electorais e co SNP tendo tantos mandatos electorais e fallando tan brutalmente en situacións moi concretas, como por exemplo cando foi que se fixo efectivo o Brexit. Por lo tanto, isto é a novedade, o 19 de outubro de 2023, esa vai ser a data da proposta desa lei de referendo, para a realización dese referendo, que xa digo que se non é vinculante vai ser consultivo, e seguirei informando, bueno, pois das novedades que vaya habendo. En principio, xa se publicou a carta que Nicola Sturgeon lle mandou oficialmente a Boris Johnson, e vamos ver si políticamente as presións políticas ou esas voces que desde Westminster decían que era todo un bluff, que era todo un farol, que Boris Johnson iba de farol e que simplemente decía que non, pero porque non se lle pedira oficialmente ese traspaso de competencias. Veremos a ver o que pasa, que resposta dá Boris Johnson. No seu momento Theresa May lle dixo a Nicola Sturgeon agora non é o momento, e Nicola Sturgeon acatou eso en un momento moi crítico para a Escocia e por iso recibiu moitísimas críticas. Tereivos informados e informadas sobre o que vaya acontecendo, pero bueno, isto é a novedade. Agora mesmo eu insisto que con moita prudencia e moita calma, porque isto vai ser un proceso longo, e aínda que hai unha data, e é unha data que vai servir de catalizador e de dinamizador do movemento proindependentista, sen dúbida, porque era o que estaban esperando, unha data, hai moitos retos, especialmente o reto legal, e despois no movemento proindependentista vai haber o reto de traballar xuntos e unidos para conseguir acadar que a campaña sexa o máis efectiva posible. E, sen dúbida, o movemento proindependentista estaba pasando momentos moi delicados. Por lo tanto, isto vai ser un revulsivo. Vamos ver se son capaces de traballar
conxuntamente para poder pues para poder ganar esa independencia si é que os astros son propicios. Bueno, nada máis, moitas gracias por estar aí, vémonos na seguinte conexión. Veña, chao.